Ben, algúns dos meus libros, como é o caso das Tobas do Lobo, de Guaridas del Lobo, Memorias da Europa Autoritaria, é certo que chego ata o presente, en parte estos son imperativos, digamos, do guión, a historia moitas veces pode delongar a súa ollada ata os tempos actuais, sempre cando se manteña o que son as características propias da ollada do historiador, isto é, sempre comparar co que foi, sempre ter en conta a sucesión cronolóxica, sempre ver como mudan as sociedades, como mudan os acontecementos, como cambian as maneiras de afrontar un problema ao longo do tempo. Obviamente, o tratar dos legados autoritarios na Europa de posguerra ata a actualidade cumpría non soamente abordar o que foi a memoria da Europa fascista, senón tamén o que foi a memoria do stalinismo, a memoria dos réximes comunistas despois de 1990 e igualmente a memoria dos autoritarismos pseudo-parafascistas da Europa do Sur despois de 1974-76. Isto é unha das razóns polas cales chegamos ao presente, xa que ademais tratar de memoria histórica no fondo é falar do presente, pero sempre con perspectiva collada posta no pasado. É verdade que España presenta algunhas diferenzas substanciais no que se refire á xestión do seu pasado autoritario a respeito doutros estados da Europa Occidental. Hai unha certa diverxencia no que o paradigma, digamos, do tratamento da asunción crítica do pasado autoritario fascista no caso español, dende logo se se compara con Portugal, se compara con Italia, se compara coa Alemanha, pero tamén compre ter en conta algúns factores. Primeiro, desaxuste temporal. Se comparamos a España dos anos 90 coa Alemanha dos anos 60, podemos apreciar que as diferenzas non son tantas, ou mesmo en moitos aspectos coa Italia de posguerra. En segundo lugar, os procesos de transición ou de tránsito, mellor dito, dende a ditadura á democracia foron moi disimilares, foron moi desemellantes. En España, como é sabido, o ditador morreu no leito, morreu na cama, e houbo unha transición pactada entre sectores reformistas da ditadura e a ampla maioría da oposición democrática. Iso conlevou tamén un esquecemento deliberado do pasado recente como condición para facer posible o acordo, cousa que non aconteceu en Portugal, onde se houve unha xustiza transicional porque se tratou dunha revolución endóxena, que tamén deixou algunhas cuestións na penumbra, como a guerra colonial, por exemplo, ou no caso da Alemanha e Italia, onde basicamente se tratou dunha derrota militar deses réximes, unha derrota militar costosa, no que a poboación, boa parte da poboación estivo, digamos, cos ditadores ata o final. Neste senso, eu concluiría que España é certamente peculiar en algúns aspectos, é diferente, digamos, dos patróns, dos patróns europeos, pero tamén é certo que cada país, no fondo, segue o seu camiño, e que, neste senso, como é na xestión dos lugares de memoria, por exemplo, asociados íntimamente aos ditadores, a súa esfera privada e familiar, España non é tan diferente. Si que, quizáis, o que sorprende os observadores estranxeiros no caso español é a debilidade dos consensos, a debilidade dos consensos sobre a asunción crítica dese pasado recente, moi dependentes de quen goberne, a que nivel goberne, etc. E que hai dúas cuestións. Primeiro, o peso da guerra civil, unha guerra civil que non se pode externalizar. Noutros países europeus houve guerras civis ao mesmo tempo que guerra mundial, pero esquecéronse despois de 1945 ou subsumíronse en ocupacións estranxeiras, caso de Italia do Norte de 1943 e 45, depois botouse a culpa de todos os alemáns e punto. En segundo lugar, aquí, digamos, a boa parte do espectro político, nomeadamente o que é a dereita que asumiu a Constitución, a democracia, proviña das propias fileiras do réxime autoritario que morrera.
proviñen das súas propias fileiras e non dunha democracia cristiá con credencias antifascistas como si era o caso noutros países. E isto sí que é unha diferenza do meu ponto de vista substancial, non? Porque para determinados sectores do espectro político español asumir unha posición crítica sobre o franquismo supón tamén unha ollada moi dolorosa no seu propio pasado político.